e forza para que nos puedan escoitar todas aquelas persoas enfermas ou que sufren por calquer outro motivo. En especial, forza para as persoas máis inocentes e vulnerables que justamente se ven listadas nestes momentos contra unha enfermidade terrible. Forza tamén para os seus nais e pais, eses nenos e nenas aos que lle dedicamos este concerto solidario.